Somos un grupo de persoas reunidas aquí nas aulas da terceira idade para dar máis vida aos nosos anos e procurarnos un envellecemento activo. Esta é unha institución sin ánimo de lucro que foi fundada no ano 78 polo padre Gómez, que tomaba así a idea de Pierre Bellás, un pedagogo francés que as fundara en Francia facía uns 5 anos. Os nosos ideais son conservar o que aprendimos, pero aprender incluso moito máis, facer actividades de tipo social, coñecernos uns aos outros e acompañarnos nesta etapa da nosa vida. Desde o primeiro momento as aulas da terceira idade pensaron en 3 bloques de coñecementos. Aquí temos, neste momento, neste ano no que estamos, pois hasta 40 e pico clases semanais que poden clasificarse en 3 grupos como era ao principio. Aulas de tipo ocupacional, no que, por exemplo, nos dedicamos a actividades como tipo manualidades, pintura e aulas de tipo cultural, donde se estudia historia, literatura, arte, diversos idiomas, informática, etc. E tamén as aulas de tipo, podemos chamarlle máis físico, donde aprendemos educación física para conservar o noso corpo, yoga, e outros moitos, pilates e outras moitas actividades. As aulas da terceira idade, ademais, desarrollan unha labor interxeneracional. Moitas veces asistimos a actividades con nenos ou xóvenes. De verdade que o pasamos estupendamente ben, comunicándonos o que coñecemos os uns e os outros para conservar mellor os nosos anos e coñecer as novas actividades. Sobre todo, as aulas dalle moitísima importancia a aprender as novas tecnoloxías que sirven verdadeiramente para integrarnos no mundo contemporáneo. Así, hai moitísimas clases de informática, de smartphone, etc. para aprender máis cousas e dar máis vida aos nosos anos. O libro titúlase 40 anos de Camiño en Santiago. Cando pensamos no título do libro, pensamos en conmemorar con el 2 acontecementos que coinciden. En primeiro lugar, as aulas da terceira idade teñen xa 40 anos. E, en segundo lugar, vai a ser Ano Santo. Polo tanto, no ano 21, xúntanse estes 2 acontecementos e as aulas van conmemoralos con este libro. No libro atoparemos, pois, recordos personais. É un traballo feito por todos nós, é un traballo feito por os homes e mulleres que formamos parte das aulas. Este traballo personal incide sobre os nosos recordos de como era Santiago no ano 78, pero tamén queremos poñer moitas cousas referentes aos camiños que sempre estamos estudiando nós nas clases e que estudiamos desde o punto de vista histórico, desde o punto de vista artístico, etc. Polo tanto, únense 2 acontecementos, como decimos, e o libro foi pensado para isto.